Celestín. Oh. Celestín. Ah. ¡Lala! Bibi, Pom, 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 pom. Pom, pom, pom. oh, Mira, crees que será Bibi, a nosa querida Bibi. volve para vernos. Bibi. Lembra o día que a topamos? Oh. Estábamos probando o teu papaventos novo. Ernest, axúdame. A ver. Oh, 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 oh. Ollo, Ernest. Ixi. Ven para aquí. Oi, Cuchi, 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 cuchi. Cuchi, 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 cuchi. Ah, oh, pois non lle gusta. Celestín, non lle gustan as miñas galletas. é normal porque é unha gansa salvaxe. No libro pon que só comen grans e vermes. Vasche a escoller? Oh, é porque eu prefiro coidar deste pitiño. Cuchi, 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 cuchi. Ernest, dixemos que íamos coidar dela por quendas. E agora, tócame. Oh, sempre Ernestov. E pon que as aves pensan que a quen ven por primeira vez son seus pais. É a gansa salvaxe máis bonita que vin na miña vida. Ai, sí, con isto vaise poñer moi feliz. Podémoslle chamar Bibi. Bibi, que bonito. Ah. Que durmas ben, Bibi. Poderíamos chamarlle Carmiña. É un nome bonito. Ernest, dixemos que se chamaba Bibi. Ou Camelia. Ernest non. Veña, vale, chamámoslle Bibi. Bibi, non fagas caca por todo. Oh, non. Bibi. Oh. Ah, sí. Ay, pero mira o que temos aquí. Ay, Boa, señora Tulip. Bibi, Bibi, son eu. Puxeronche un coeiro, pequerrechiña. Funche buscar grans. Veña, vamos.
fixen galletiñas para Que todas. ben! Grazas, Ernest. Bibi. Oh, Bo proveito. É o mellor cociñeiro de galletas que hai no mundo, Ernest. Bibi, non te poñas interesante. Eu hoxe non teño moita fame. Bibi, estamos escoitando música, caladiña. Musikov imposiblov. Kornetov. Cando che dé o sinal, sopras na corneta. Vale? Na corneta. Tócache a ti. Outra vez. Vaite. Oh. Que ben o pasan. Ai, esta é a miña estación preferida. Encántame o verán. Son os gansos salvaxes, Bibi, como a ti. E iso significa que o verán case rematou. Oh, non. Que non. Ernest, sabías que os gansos fan 2 grandes viaxes ao ano? Claro, por E que? Bibi, crees que tamén marchará? Se cadra, é un animal salvaxe, Celestín. Poida que algún día decida marchar. Eu non quero que marche. Non digo que estea seguro de que marche, pero poida que algún día o faga. Podes facer o que queiras, Bibi. Ernest sabe pintar e tocar a trompeta, pero non sei se saberá voar. Mañá pola mañá irémolo comprobar. Ves, Billy, tes que abrir así as ás para voar, vale? E para engalar faz así. Arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo. E logo a voar! Boa, Billy! Ah, no! Para! No, no, no! No, para xa! Bibi, copeteiro non. Oh, para! Bibi, non, Ai, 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 quieta. Celestín, acúdeme! Oh! Veña, adiante, Bibi! Boa, Bibi! Como che dixen, arriba e abaixo, arriba, abaixo. Sen medo, Bibi, veña. Arriba, abaixo. Ánimo. Ti podes. Veña, Bibi, boa. Sí! Iso é genial! Oh, calamitón! Corre. Ernest, hai que aprenderlle. Sí. Estamos traballando, déixanos. Lembra, Bibi, arriba, abaixo. Arriba, abaixo. Tens que facer o que fago eu, o mesmo, vale? Que idea máis boa, Celestín! Voar co papaventos, que lista! É a máis valente. Eu non o podería facer, te día moito medo. Estás segura? Non o pasarás mal. Non, non, estou lista. Vale, pois imos aló. Veña, Bibi. Vamos, adiante! Corre. Ai, non, Vamos, Bibi. Se fai, arriba e abaixo, sí. Moi ben, Bibi. Así se fai. Estás voando. Bibi. Bibi. Volve. Volve, Bibi.
pasar, Celestín. Iso significa que cuidaches moi ben de Bibi, porque xa está forte para emprender esa longa viaxe. É ela! É Bibi! Vanse despedir! Que se vai a ver! Abur, Bibi! Ata máis ver! Vai vivir a súa vida coa súa familia de verdade. Non si, Ernest? Sí, Celestín. A nós non somos familia dela. Claro que sí, pequena. E verémola pro ano cando volvan os gansos. Espero que sí. Non poñía no teu libro que os gansos volven todos os anos ao lugar onde naceron. Vistes? Bibi é a que máis rápido voaba. Sí, é máis alto. E seguro que ningún ganso sabe pintar. Nin tocar a trompeta. Tampouco exaxerede. Bibi é unha ganza noxenta que come verme. Sí, iso tamén é certo. Arriba, abaixo. Abaixo. Arriba, abaixo. O botón do acordeón. Ernest, podes mafiar o lápis? Pois claro. Que estás a debuxar? O rato verde. Lembraste, Ernest? Claro que me lembro. Que risa. Foi o día que dei un concerto para ti e as túas amigas. Música! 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 Será un placer. Unha polca é a que eu vou bailar. O seu ritmo é 1, 2, 3, move os pés. Faino como a min, pra ser un bailarín. Faino como a min, e xa non terá fin. Oh, non! É un auténtico desastre! Que che pasa, Ernest? Onte caeu o acordeón e debín perder un botón. Aquí non está. Nin aquí. Pois aquí tampouco. Nada por aquí. Agarrad aquí. Nin rastro del. Pois estáche ben o conto. Non pasa nada. Mañá compramos outro. Non podemos, Celestín. É un acordeón moi vello con botóns de nácara feitos á medida. O material perfecto para os meus dedos. E agora xa non se fabrican. Eu sei onde está o botón. Debeu non coller o rato verde. Sí, a bofé. Estou segura. Quen é o rato verde? É amigo teu. Claro que non. O rato verde leva das casas da xente obxectos perdidos. Calcetíns de debaixo das camas, migas ciscadas pola cociña e moedas que traga ao sofá. Oh, vaya parvada, o rato verde non existe, só é un deses contos dos vellos. Otonoz, perdidoz, catástrofe. Miña nai, nunca o vira tan triste. A historia do rato verde será verdade. Sí, claro. Moi ben, pois imos recuperar o botón. En realidade, ninguén sabe onde vive. Pero ten os ollos grises e os bigotes rizados. Non, ten os ollos vermellos e a cola revirada. Diso nada, ten os ollos amarelos e as orellas de punta. É tan rápido que non se dá visto. Sí, e como é verde cando corre pola erva, pois... Teño unha idea. Se lle gustan as faragullas. A tanza de Ernest é o que usa para coller salmóns. Vou botar unha cabeza. Acordeonov, Rotowski. Cuidado coa liña, Ernest. No, no. É para atrapar o rato verde. Imoslle pedir que che devolva o botón do acordeón. Ah, o rato verde xa.
Hai alguén aí? Hai alguén? Ti tranquila, muller. Podes entrar na miña casa como se fora túa. E digo que entra na casa da xente sen chamar. A ver, que queres? Veño recuperar o botón dun acordeón que nos roubaches. Agora chamasme ladrón? Que ben! O botón estaba na nosa casa. Eu nunca roubo. Só collo cousas que van a acabar no lixo. Unha luva sen parella, pelas de pataca, cachos de pan reseso. Para vos, os da vila, é todo lixo. Pero, para min, un rato do campo son tesouros. Desastrov. Musikov, caput. Se Ernest non toca, Ernest non ten traballo. Celestín, Celestín. Ai, o pan de desapareceu. E Celestín tamén. Desapareceu? E a onde foi? Tralo rato verde. Mira as súas pegadas. Non, non, esos son restos de barredura. Celestín! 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 Este calcetín vello é un tesouro. A bofé dos que podes ulir. Recende o seu aroma. E estas cousas rancias tamén. Dos que podes saborear. Toma, podes darlle un bocado. E eses cachos de tea. Tesouros que podes tocar. Enténdelo. Mira, frata a nariz contra ela. O botón que busco non ia para o lixo, é que caeu ao chan. E para min era un gran tesouro. Ai, sí. Ai, podemos facer un trato. Cambioche ese tesouro por outro. Máis grande. Moitísimo máis grande. De acordo, é un do tes. É que non sabe. Ti busca, pero non desordenes nada. Vale, vou picar un anaquiño de queixo. Celestín! Celestín! Boa, señora Tulip. Ai, hola, Ernest. Busco a Celestín. Por casualidade vostede non a vería, non? Celestín, non sei. Ai, sí, vin a correr polo xardín cara ao monte. Grazas, señora Tulip. Será fedello. Non iría atrás do outro rato, un de cor verde. Pois non, ia correndo só, veciño. Grazas. O rato verde. Atopei botóns de blusas, de mandís e de pantalóns, pero non de acordeón. Mira ti, muller. Aí está! Iso, ese é o teu tesouro. Unha chincheta. Collea. Pero recorda, tesme que dar un tesouro máis grande. Sí, prometido. Non me enganes, Xuro. Non me fío de ti. Ata isto ao pulso. E logo que me vas dar, Un tesouro para ulir. Un ramo de flores, por exemplo. Será por flores no campo. Vale, para saborear. Unha bola de pan fresca. Un detalle, pero prefiro pan reseso. Vale, pois unha alfombra de pelo suave. Non grazas, teño de sobra. Pois daquela un debuxo. Un retrato teu ben grande. Non grazas, quero un tesouro. Un tesouro ponte super feliz cando o atopas e super triste cando o perdes. Se non cumpres, devólveme a chincheta. Celestín! Celestín! Sí, xa sei. Ernest ten un tesouro moi especial na casa. Celestín, de onde ves? Toma, Ernest, o teu botón. Oh, o meu botonoz, Ernest contento. Grazas, Celestín. La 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 la. La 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 la. Oh, mirade, é o rato verde. E a súa cola non fai bucle. Nin ten orellas picudas. Nin bigotes rizados. Ai, ai!
Ai. Música, música! Que ben soa. Sí, a música é un gran tesouro. Cando Ernest a perdeu, puxose moi triste. Pero agora, volvese o oso máis feliz do mundo. Serás un bailarín, vai no como a min, e xa non terá fin. La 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 la. Coñecía os tesouros que podes tocar, que podes oír, que podes ver ou saborear. Pero este é un tesouro para escoitar. Boa de bailar. Como fago para levalo? Non podes, é tan grande que non o podes levar. Pero se o deixas aquí, podes vir escoitalo cando te apeteza. Agora xa me podes soltar, ou? Todos a bailar, veña xa os meus pés. Baila como a min e serás bailarín. Baila como a min, a polca non terá fin. Baila como a min e serás bailarín. Baila como a min, para que non teña fin. Ah, Celestín, onde estaba o meu botón? No xardín? Pois non, estaba na casa do rato verde. Acaba de marchar. O rato verde. Era che boa. Que graciosa. Escacho a rir. Hai un rato verde e ninguén no ve. Por moito que me insistas, o non velo eu non creo nel. Así que un rato verde, Celestín. Eses son contos de vellos. Os ratos verdes non existen, digo cho eu. O baile dos ratos. Sabedes, o baile dos ratos faise cada ano nun sitio secreto que sempre cambia. É porque é secreto. Para sorprender, o ano pasado foi nunha plataforma nas árbores. Como a quen di, bailamos nas estrelas. E o anterior foi nun barco no medio do río. Había que nadar. E este ano, onde vai ser? Misterio. O baile dos ratos. Oi. La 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 la. Cuidado, levo chocolate quente, moi quente. Non, tan longo non. O vestido de Margotín será rosa, sí. E o de Melusín será azul. Pero a miña cor favorita é o vermello. Quen será? Hola, señor Ernest. Perdoe a molestia, pero acabo de escoitar ai, que o famoso baile dos ratos se vai celebrar de novo. Sí! E vai ser genial. Ai, daquela é certo. Ai, meu Deus, isto é un desastre. Pero, señora Tulip, por que o di? É unha festa para bailar e divertirse. Ai, sí, ese baile trae mala sorte. Que pasou o ano pasado logo do baile? Houbo 30 días de nordés. Que sí. E o ano anterior unha tormenta e o outro máis unha xispa terrible. E agora dinme que vai haber outro baile este ano. Ai, mi madriña, vaya calamidade. Veña, muller, unha galletiña. Ai, non. No, sí. Foi unha casualidade, señora Tulip. O que trae mala sorte é pasar por debaixo dunha escada ou acadiñar un gato negro. Pero un baile non atrae. Todo iso da superstición son auténticas parvadas. Non teña medo, señora Tulip. Non é o baile dos ratos o que trae mal tempo. Son máis ben... As nubes. Xusto. Parécelle. Pois non sei, Moi non ben. sei. Adeus, señora Tulip. Boa, señora Tulip. O vosso baile provoca catástrofes e vos nin vos decatades. Vaya desfeita.
O baile deste ano vai ser algo máxico. Non preguntedes, non vos direi onde é. Oh, a ver, normal, é unha sorpresa. Van vir todos os ratos. Pois claro, os ratos da vila, os do campo, é a ocasión perfecta para xuntármonos todos. Tamén o rato verde. Tamén o rato verde. E os osos. Ernest. Ernest está convidado, dixo mamá. Escoitaches, Ernest? O baile vai ser maravilloso. Va que é precioso. Alégrome moito de que veñas. Encántame o baile. Imos bailar e bailar ata amencer. Sí, Celestín, pero agora vai dormir. Boa noite, Ernest. Boa noite, Celestín. Tulipov desastrov, pero que fai? Iso sí que é mala sorte, señora Tulip. É moi amable o ofrecerse a axudar, señor Ernest. Que chea de provisións. Teme que haxa un diluvio. Señor Ernest, non faga bromas con iso. Se os osos non imos ao baile dos ratos, será por algo. Eu non digo nada, pero... Esquecía Xa. que o baile dos ratos trae mala sorte. Ai, que trompazo. Ai. Que lle dixen eu? Veña, Ernest, ven bailar o baile dos ratos con nós. Que a facer eu nun baile se só sei bailar a polca. Pero imos te ensinar. Xa verás, vas a aprender o baile para esta noite. Non, mellor prefiro acompañar os bailes co acordeón. Non, é o noso convidado, Ernest. Esta noite ten que divertirse. O baile dos ratos non é complicado, é unha xiga. Voulle ensinar os pasos. Son 2 pasos, Ernest. A un lado, ao outro. A un lado, ao outro. A un lado, ao outro. 1, 2, 1, 2. Tarara, ta, tarara, ta. Bailas ben, Ernest, pero necesitas moito espazo. Oh, que é ese ruido? Ven da casa da veciña. Tulipov desastrov. Agora vai ver que ruido. Pero que fai aí? Protexo a miña casa. Veña, non me diga que ten medo do baile dos ratos de verdade. O vestido de Celestín. Que desastre. Foi o vento! Un refacho abriu a fiestra e levou o teu vestido. Se non teño vestido, non podo ir ao baile. Sí, vale, vamos, Celestín. Imos comprar outro vestido, Ernest. Sí. Non, esperade, por favor. Abride!
temos algo de tempo. Ernest, tes algún anaco de tea pola casa? Ola, vos serán. Pensei que se cadra isto lle viña ben a Celestín. O teu vestido para o baile vai ser fermoso, Celestín. Grazas, señora Tulip. Que bonito. Veña a traballar. Se lle parece ben, axúdolle eu a axustalo. Ola. Vas chamar a atención, Celestín. Moi ben, logo. Vou ir indo para a miña casa, que xa se me fixo tarde. Boa noite. Ai, que o pasedes moi ben no baile. Ernest, non vas facer nada? Non podo con ela, Celestín. Veña, fai un esforciño. Señora Tulip, gustaríalle acompañarme esta noite ao gran baile dos ratos. Eu o baile dos ratos? Oh, será un placer, señor Ernest. Oh. Hai que apurar, o baile xa vai comezar. Seguídeme. É por aquí. ¡Vaya! ¡Qué maravilla! Un lago congelado. Que beleza. É máxico. Ai, con todo, sempre pasa algo malo despois de celebrar este baile. Porque sempre cadra no primeiro día de inverno, señora Tulip. Fíxese, está a nevar. E é tan bonito. Non lle parece? Veña, que lle vou aprender o baile dos ratos. Xistra. Pensei que estabas hibernando, Ernest. Celestín, xa sabes que na miña terra os osos non hibernamos. Facedelo únicamente cando vai moitísimo frío. Por exemplo, cando hai xistra. Lembraste, Ernest? Claro, manda Trukov, que se me lembro. Como ia esquecer? Achégase o frío inverno, Ruliña. Téñome que preparar. Non hai tardar en hibernar. Iso que é exactamente? Oh, Ernest non cho explicou. Os osos dormimos cando vai frío fora. E canto dormen? Ata a primavera. E para hibernar ben, Celestín, haise que poñer ao quente. E, sobre todo, hai que dormir co bandullo ben cheo. Por iso vou preparar unha boa sopa de cabaza. E os ratos hibernamos? Oh,
Pois non, os ratos bailan, corren e lambiscan todo o ano. Nunca dormen. Que cheiro, É sopa de cabaza. De parte da señora Tulip. Di que tes que comer, que xa logo vas hibernar. Quen eu? Esa osa métese onde non a chaman. Estes osos das vilas, hai que ver que delicados son. Hai 0 graus e xa hibernan. Ai, contra! Brrr, que frío! Vou hibernar! Celestín, eu criei-me nas montañas e ali só hibernamos cando vai moito frío. 10 baixo cero, polo menos. 10 baixo cero. Como pouco. Como é estar a menos 10? Cando esbirras caenche cubos de xeo do nariz. Vale. Por sorte esta noite non vai tanto frío, pero podes comer a sopa igual. Eu proveina e está boa. Sí, cando sexa hora de cear, cearei. Pero algo que non sexa cabaza. O que sexa menos cabaza. As lacenas están baleiras. Irei facer a compra mañá. Hai nabos. Perfecto. Vou nos cocer. E eu farei galletas. Boa idea, Celestín. Mel, aceite, fariña. Só queda unha pouquiña no fondo. Vaya. Se cadra chega para facer unha galleta pequena. Foi o teu bandullo. Non, non. É o vento fora. Mentres falo os nabos, vou por fariña ao muiño das miñas amigas. E non aproveites para dormir, Vale, Ernest. Tranquila, Celestín. Os osos das montañas somos moi duros. Fan os osos cando hibernan? Non o vas crer, nada. Dormen ata a primavera. Agora na vila están todos ceando. Ñam, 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 ñam. E bocexando. Eu quero velos hibernar. Mamá, podemos axudar a levar as zaquetas de fariña? E a facer as galletas? E a probalas? Vale, douvos permiso, pero abrigadevos ben. A xistra, o vendaval do inverno. Da igual, imos ben abrigados. Non te vas a aburrir todo o inverno mentres Ernest hiberna? Non, Ernest naceu na montaña. Só hiberna cando hai menos 10 graus. Se pon a dormir, ven vivir con nós. Vale, pero non vai dormir. Non sei eu, con esta xistra vai moito frío. Mirade para este. Todos los osos están a dormir. ¡Qué gracioso! ¡Ven aquí! ¡Mirad estos dos policías!
dormen. Cando os osos están a dormir, os ratos bailamos. Veña, 1, 2, 3. Bailamos pra nos divertir cando os osos van dormir. Que divertido, os osos roncando teñen moita graza. 5/0. Ai. Facemos un oso da neve. Sí. Non. Non, non. ¡Qué gracioso, Ernest! Ernest, empeza a ir moito frío. Espero que non quedas a dormir co bandullo baleiro de todo. Rápido, hai que facer galletas. A friaxe vai a máis. Onde vai a fariña? Está. Mirade, aquí hai pegadas. Sí, son de arrastrar algo. A zaqueta de fadiña. É o rato verde. Ladrón! Eu non son ningún ladrón. É a nosa fariña para facerlle galletas a Ernest. Que ten que dormir. A vosa fariña, é como o demostrades, estaba ali tirada no chan. Porque a pousamos para facer un oso de neve. Moi ben, se hai cousas tiradas eu colloas. Agora mandade. Gustan as galletas, rato verde? Que se me gustan. Oh, sí, as galletiñas crocantes, as brandas, as de chocolate, as de marmelada e as de mel. Se ti nos dá a fariña agora, despois nós damosche galletas. Galletiñas crocantes. Sí, unha boa morea delas. Mima, tomade, hai que dar para respir. Podes prestarnos a picaraña? Mirade, abriuse a ventá. A veciña vaise congelar. Hai que axudala. Moi ben. Menos 10 graus. Non durmas, Ernest. Xa vou. Menos mal que aínda non estabas dormindo. Pois sí que estaba, Celestín. Pero incluso cando hibernamos, acordamos cando as nosas amigas están en perigo. A ver, se cadra, espertoume o son do cristal ao romper. Hola, son eu, están as galletas. Mira, Ernest, é o rato verde. Que, Celestín?
Ves vivir ao muiño? Vou mañá. Esta noite quero hibernar con Ernest.